señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 7:05 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos na voltas co prato, sí, xa a camisa de verán, porque fai sol, tase moi ben, pero o máis importante é que nos tedes que seguir nas redes sociais, en @voltascoprato, por qué? Porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano con atención. Dúas persoas que son increíbles, maravillosas, e hoxe volveu a Ciclón de Ourense. Volveu a besta dos fogóns. Que pasen Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Mira como ven, ferve o cu como unha bomba de palenque. Ela é Begoña Vázquez. Ai, Dios mío. Como estás? Estou ben, e tú tamén, Que tal as vacacións? Ben, moi ben, moi guai, sí. Estuvo guai porque chegou aquí e viña moi tranquila hasta que falou 5 minutos con Xulio. Sí. Xa prendeche lumo outra vez. Sí, xa estábamos a tope e... Bueno, Begoña ven coas pilas cargadas e Xulio Mato vendo unha fin de semana intensa. No, tamén eu as pilas cargadas. Sí. Eu case estou a piques de arrancar. Ah, sí? Marchas tamén ti eu? Hombre, claro. Sí. Vou non pasar mal sin ti. Bueno, vai a pasar bomba. En serio? Vai a pasar bomba, xa. No, É sí. un mar bomba. Sí, seguro. Bueno, nós o que temos que facer é cociñar neste programa, así que, señoras, señores... A ver, espera, que me olvidaba dunha cousa moi importante. É certo. Hoxe temos a unha persoa moi importante deste plató, deste grupo de xente maravillosa que traballa aquí, que é Mari Carmen, que está de aniversario, así que lle mandamos un bico enorme, Mari Carmen. A muller que fai de todo, De todo. A muller que fai de todo. Creo que non está por aquí, entón non podemos facer de darlle un plano a tradición para que se vexa na casa, pero bueno, Mari Carmen, moitísimos Como parabéns. apareza vai o plano, É un pouco como a nai de todo o mundo aquí, sabes? Sí. Fai absolutamente todo, sempre nos trata de maravilla, así que Mari Carmen, gracias por existir e por cuidarnos tanto. E agora sí, imos cociñar a ver que nos trae Nazaret de Carballo. Ola, son Nazaret Reyes, son da zona de Bergantiño, de Carballo. Eu fago a chuletas de porco ou terneira con 2 allos, cilantro, sal, deixo reposar 15-20 minutiños e despois fago unha vinagreta. Deixámola aquí reposar, que empape ben e facémola á plancha. A nos quedanos super rica. E agora quero probar como a facedes vos. Vamos a dar un aplauso a Nazaret, porque fala, o sea, non é galega, e fala con geada de Carballo. Eso dá gusto, Cousa que me encanta, así que Nazaret, despois en uns minutos estarás por aquí no plato e falaremos contigo. A ver, ela pedía material do bo, Sí. Xulio Mato. Costeleta. Costeleta. E fagos de porco. Bo. É bona facer a milanesa, que está super a milanesa. Pero unha milanesa non é unha cousa, é unha costeleta outra. Pero eu fago unha costeleta a milanesa. É como se fai unha costeleta a Pois milanesa. como unha milanesa, pero cambiando o bistec por unha costeleta. Claro, vou facer un adobo super doado e moi rico, e despois vamos a dar un rebozado tamén un poquinho especial. E vou acompañar unhas patacas fritas. Vexo moito material por isto, estás vendo ese queixo, Claro, me teño ese encanta queixo a que min. vamos facer unha salsiña tamén con ese queixo azul. Que rico. E pouco máis, porque é o tempo que temos. O sea, non che dá pa máis. Non me dá pa máis, nin a cabeza nin o tempo. Non lle dá pa máis a Xulio Mato, así que vai facer unhas costeletas á milanesa e a regresada dos días de festa de vacacións, a recén aterrizada. Vai facer unhas costeletas de tenreira. Con romeu e manteiga. Pero vouche dar uns trucos chulísimos para que che quede perfecta, como se fora un restaurante. A ver, a xente, a ti no. Uns tips, como digo agora, non? Claro, uns chama yo que queiras. Uns trucos. Chama yo como queiras. Bueno, pois estáche fervendo auga, Tentino. Estaba fervendo auga, Está pero a a piques auga non de lle pasa ferver. como leite, sabes? Bueno, a ti seguro que sí. No. Vai fazer costeleta con manteiga, que tamén rima, así que hoxe temos costeletas no Voltas co Prato. Marchamos con Begoña... No, con Xulio. No, con Begoña. Con Begoña Vázquez. Veña, vamos con Begoña. Está super atento, tío. Vente para cá. atentísimo. Oxe, sí. Que? Vamos a temperar as chuletas. Ai, As costeletas. Eu chamo chuletas porque son da zona de Ourense e eu na miña casa chamo chuletas toda a vida. toda a vida, as Pero costeletas. É costeleta. Ima, pedazo de costeletas, Entonces, o que vamos a facer é... Que animalada, Voulle botar un chisquiño de aceitiño así. Sí, era ben. Por qué? Queres facer un super consello? Sí, podémoslo fazer, espera. Veña, vámoslo facer. É o teu primeiro superconsello desde que volviches de vacacións. Sí, Así que telo que facer con moita enerxía. Non sei facer moi ben esas Con moita cousas. enerxía e dedicación. Miramos a cámara, Begoña Vázquez e a de 3. 1, 2, 3. Super consello. Moi ben. Bueno, por que a ver, por que facemos isto? Ves como sonaba mal? Por que facemos isto? Vale, o que vamos a facer é para que a carne, ao salir da neveira, non se nos quede moi dura e tal, vamos lle meter
unha temperado no forno, vale? Uns 80 grados, uns 9 minutos, vale? Tamén o poderíamos ter fora de neveira, vale? Pero é moito mellor así. A temperado no forno. Claro, temperado no forno. Vale, o que Estaba facemos é... metendo en film. Sí, non lle pasa nada, Non lle pasa nada porque son 80 grados. 80 grados, 8-9 minutiños para que a carne se nos amoleza, vale, se infiltre un pouquiño a grasa no que a fibra, vale? E nos quede moitísimo máis tenra. E a miña outra pregunta é, pa que a temperas? A tempero para despois, cando lle vai a dar a marca, vale, me quede quentiña por dentro, vale, non fría, e este a grasiña esa integrada. Estás un pouco lenta. Non estou lenta. Tú non me dar feitas preguntas exactas. Veña, vamos ao forno. Vamos alá. Entón, 80 grados, canto dixeches? 80 grados, uns 8-9 minutos. 8-8. 8-8, vale. 80 grados, 8 minutiños. Moi ben. Vamos adentro. Curioso isto que vai facer Begoña. Sí, prende. Era ben que prendera. Está aprende. Era ben. Mira, queda conmigo que vamos a facer outra cousa. Ai, vamos facer outra cousa. Outro super consello, pero xa non o vou facer porque non se me dá moi alá. Entón vou facer normal. Vale. Pero atentos, como se fora un super consello. Vamos pensar como se fose... Vamos a atender ben, porque vamos a facer unha manteiga clarificada, porque depois vamos a terminar esta costeleta, vamos a terminar con esta manteiga e con un pouquiño de romeu. Pero que significa eso de manteiga clarificada? A manteiga clarificada o que facemos é separar a parte grasa da parte láctea. Vale. Entón o que vamos a facer é quentala e despois vamos a deixar aí repousar un chisquiño. E cando teñamos as chuletas, despois as costeletas, vámolas a marcar e vamos a terminar nesa manteiga clarificada. E vais a separar aí? Vais a separar. Por qué? Porque esa grasa... A densidade. Podemos subir moita de temperatura. En cambio, se ten a parte láctea, non a podemos subir de temperatura. Porque se queima. Que se queima. O sea, quedamos solo coa graxa, coa mellor parte da manteiga. Exacto. Quedamos coa graxa, que a mellor parte da manteiga, porque eso non se queima. Eso non se queima. Despois o que podemos facer é subila moito de temperatura. Da outra maneira non podemos subila porque ponse moi negra. Estou poñendo unhas patacas de cocer. Patacas de cocer. Unhas patacas de cocer. Moi ben, pois vamos a deixar a Begoña preparando a súa manteiga. Salta un pouco de auga, pai. Bueno. Carne no forno, atemperando, manteiga clarificando, patacas cocendo, aceite peligroso, polo tanto marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos para lá. El puerco, aquí. ¿El puerco está aquí? Aquí. No, aquí. El cuerpo, pensei que era. El puerco aquí. El puerco... Vou che contar o que estive facendo mentre dabades dous superconsellos. Vale? Vale. Mira. Teño aquí... Que vixetes? Oh, mira. Cortei unhas pataquiñas moi finiñas e teños aquí secando para evitar que nos salte despois aí. Vale? Vamos a deixar ben sequiñas aí, entre dous papéis. Este é o truco que sempre se lle olvida facer a Begoña, ves? Exactamente. Bueno, mira, e agora que vamos a facer é, primeiro vamos a preparar un adobo moi sinxelo para esas costeletas, vale? Temos 4 costeletiñas, e teño aquí un poquinho de romeo. Vamos a quitar o talo. Bueno, mentre vas pelando o romeo, voulle recordar á xente da casa que nos chame, Vale, 664-483419, se o teléfono de voltas co prato, podedes chamar, comentar o que queirades, podedes falar ou preguntarlle a Begoña que tal lle foron as vacacións, por onde estivo, porque eu preguntarlle non queda moi ben, non, mellor que lle pregunte a xente da casa. Tuvo no grove. Tuvo no... Non fai falta que preguntedes eso. Vale, 664-483419, recordade que repartimos cartiños, vale, 50 euros dunha vez. E 50 doutra. Neste último día do mes de xuño, porque mañán chega... Aí está. Suyo. Sí, señor. Aquí está. Mañán empeza o seu mes. Sí. Empeza o teu mes, Sí. Como levas o de ter un mes co teu nome? Buah, eso está ao alcance de moi pouco. De moi poucos, De moi poucos. É fantástico, é un don. É un don. É un don. Bueno, un don precioso. mira. Chamad, recordade falar con nós. Veña, vamos alá. Tomiño e romeo, vale? E vamos coller tamén un limón. Vale, limón máis cativo tamén, Un limón, é un limón estándar. Ya, é que eu teño limoeiro e son así. É un limón, mira. Teño aquí o aceite de oliva, por aquí, por aquí, por Pero non aquí, por pares. aquí. Di a Begoña que che deixe un pouco de aceite Begoña, de deixe oliva. un aceite que non Sí, ten. deixo. Este home non ten. Mira, vamos coller un poquinho de aceite de oliva. Aí. Mira, zume de medio limón. Ole. Aceite de oliva, zume de medio limón. Vamos a botar un chisquiño de sal. A iso. Sí, este é o adobo todo. Unha poquinha claro, pimenta. E as ervas que temos aquí picadiñas. Vale? Entón, aquí xa temos o noso mestura. adobo. A mestura pola que vamos a pasar esas costeletas. Bueno, Entón, pois mira, vamos chamar a convidada para que o vexa, vale? Eu creo que chegou o momento de que pase, atención, porque igual lle soa a xente da casa. Porque
porque ten unha sorpresa. Algo vai contar. Que pase, por favor, Nazaret de Carballo. Un aplauso para ela. Hola, Nazaret, que tal? Arrímate aquí adiante, por favor. Como estás? Muy bien, muy bien. Ai, encantoume o teu galego. Ti de onde és? Onde naciches? Yo soy de Sevilla. Sí, bueno. Sí, de Carballo está claro que non. Tamén, tamén. Levo moitos anos. Cantos levas en Carballo? 10 anos. Mi madre. E sobrevives. Non me queda outra. Bueno, mirad, el Nazaret igual vos sona porque Nazaret é recanteira no lugar. Este Efectivamente. venres, Nazaret ten que cantar. Semifinal de recantos, Sabes que nós, bueno, igual non sabes, pero nós temos unha cruzada con Galloso máis con Esther que os queremos pasar en seguidores. O sea, a nosa loita é pasar en seguidores. Ahora xa vos roubamos tamén as recanteiras, Galloso. Eso é o que facemos nós aquí. E, bueno, que vas cantar, antes de nada? Un secreto. Ainda non se pode decir. Ah, non se pode decir? Ai, Dios mío. Hai que mirar Que tensión, as redes a sociais. página do lugar. Bueno, as estes redes días. sociais do lugar non fai falta que as miredes. Mirad as nosas. No, sí, por moi atentos, porque Nazaret está na semifinal de recantos do lugar este domingo. Defende, E loita por pasar á final. Xulio Mat, Bueno, conte. Nazaret, primeiro, benvida e moita sorte nesa semifinal, vale? Mira, eu fixen un adobo un pouco na liña desas que ofrecías ti. Estas son de porco, vale? E puxenlle tomiño, romeo, un poquinho de aceite de oliva, sal, pimenta e zume de limón. E agora, isto, o ideal sería tapala con papel filme, deixar a media horiña, unha hora na nevera, pero como non temos media hora, ni unha hora, ni nevera, pois vámoslo deixar aquí, que vai acollendo, vale? Moi ben, moi ben. Entón, mentras vou preparar os rebozaos. Mira, teño aquí Exactamente. un par de ovos, se é un ovo grande, chegaríanos con un, neste caso son máis cativos, e vamos a botar un poquinho de leite. El leite. Sí, de leite e tamén un chisquiño de sal. Porque xa ten un poquinho de sal ao adobo, pero para que non chegue. Vale, vale, E aquí, vale. unha vez que o teñamos mesturado, vamos a relar un poquinho deste limón que Claro, temos. porque a Nazaret non lle contamos que a idea de Xulio é facer unhas costeletas á milanesa. Á milanesa, O sea, parecido a unha milanesa de polo, non, pero con Eso é. costeletas, Pero neste con caso. costeletas De porco. De porco. Vale, Mira, vale. relamos un poquinho de limón, Exactamente. que teña un toquiño, xa ten un toquiño de limón, que o porque Aí. vai moi ben o cítrico. Lugo. Entón, e agora batimos todo, ben? Isto por un lado. Vale, este é a primeira parte do rebozado. E despois temos pan relado normal, deste finiño. Vale? E aquí temos queixo parmesán. O parmesano que o que vas facer vai ser mesturalo, non? Vamos a mesturar para Como que, che gusta para que facer teña, iso? claro, me gusta moito, que teña, vai ter un toquiño, isto é super empanado, vai ter un toquiño tamén de queixo, vai quedar moi crocante e vai estar moi bo. Entón, mira, mesturámoslo ben e vamos a pasar as costeletas nese orde. Primeiro, vamos a escurrille ben o adobo, van pasar polo ovo con leite e o limón e despois ben pa aquí. E despois rebozamos que queden crocantiños, isto é unha fantasía. É unha fantasía, para fantasía. coller enerxía, para cantar no lugar. Para la dieta. Para la dieta, exactamente. Que che parece, Nazaret? Yo ya tengo fame. Sí, tes fame? Sí. Eu xa Home, teño sí. fame. Además son horas xa casi de merendar polo menos, non? Xa son horas. Pois esta é a proposta de Xulio Mato, Nazaret, agora vamos ir a xunta Begoña, que ven de vacacións, vale? Entonces, Begoña, arrímate. Begoña ven de vacacións, por este lado. Benvida. Gracias. Entón, si ten algunha contestación mala cara a min, que non che parezca mal, vale? Vale. Ela é cara a min. No, o sea, no. Ela vai contra min, non É todo contra mentira. ti. É todo mentira. Hombre, todo contra mí mentira. no, que si tengo que decir cuando Por eso. Ai, o va, aceite, que va. o aceite, Bego. Grache. Contalle, Bego, que é o que vas facer para ela. Mira, eu fixenche de tenreira. Entonces, teño metida no forno para que a tempere, para que así non teña un choque moi brusco de temperatura, vale? Así que a ti como che gusta? Pouco feita? Feita. Feita, gustache, moi feita. A ver, mucho, demasiado no, pero... Ai, a Begoña. Eu son de Ti és ao como a min. punto tirando para baixo. Ti és como a min, sí. Vale, e o que vou facer depois é terminala nunha manteiga cun pouquiño de romeo, porque lle vamos sacar a parte láctea, vale? Entonces, esta manteiga simplemente ao calor. Vaille Ves que clarificar. Queda aí esa parte, que esa Claro. parte é a tal, e agora vamos a deixar de cantar aquí ata que Ole. remate. Ata que vaya baixando, vense dúas partes. Vai facer así, e agora fagolle así. Listo, ala. Xa está. Moi ben, Bego. Aparcado. Aí. Moi ben, aparcado E agora totalmente. vamos a deixar aí, Sí, pois sí. agora vai nos quedar a parte. Ves como vai baixando xa? Sí. Vai quedando isto. Entón, con esta manteiga o que facemos é que colle moita temperatura. Perdón, Begoña, tante chamando, É o... Tante chamando, Begoña. Sí. É o As forno. ovellas. Sí. É o forno. Sí, vamos a abrir. Ábrelle aí o forno. Vamos Nazaret, ábrelle o forno. Aí a temperaches, non? Un pouco... 8 minutos, 80 correcto? grados. 8 minutos a 80 A 80 grados. E vemos que xa a carne, pois xa está un pouquiño atemperada, xa non está moi... Non está fría, non? Está perfecta ahora mismo. Ah. Qué raro que esté perfecto. Che.
Que malo é Xulio. Queres li tocar? Queres tocar, Estou seguro que está perfecta. Estás seguro, estás. Que ben estaba de vacacións, Que ben estaba no Grove, ali na playa, que como te maravilla. botamos de menos, Na verdade, xa non te Jesús. vou meter nas guerras dialécticas destes dous, porque xa empezan, sabes, con puñais. Entón, vouche pedir que me digas cal das dúas, bueno, crees ti que Ten che maior pode... pinta. Claro, que che pode gustar máis así antes de probalas. Hombre, esta está máis gordita, máis... Claro, porque iso é tenreira, ao mellor é máis de tenreira que de porco, non sei. A mí ten patacas fritas. A miña unhas patacas Bueno, xa está. salteadas con manteiga. Ten que falar ela. Eu son do que me faga. Espectaculares. O sea, agora mesmo dache igual. Exactamente. Agora mesmo dache igual. Bueno, pois vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali, despois chamamos, sufrir, vale? moi ben. Veña, a sufrir, un aplauso para ela que está con nós, con a Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Sí, señoras e señores, hoxe cociñamos costeletas. Por se non o sabedes, unha costeleta é o corte da carne que está xusto enriba da costela dun animal, de vaca, de porco, do cordeiro, e normalmente córtase co anaco de oso da costela que a acompaña. É así. Así convertemos un anaco de carne nun prazer irresistible. Hai costeletas para todos os gustos, de tenreira, como as que fai hoxe Begoña, perfectas para o churrasquiño do camping, como me gustan, Xuli prefire as de porco, rebozadas e fritas, cunhas patacas, é que non hai máis para onde mirar, pero hai tamén as da Saxonia, que veñen afumadas, ou as clásicas adobadas con pemento moído que che fan bailar a lingua, porque pican de carallo. Para cociñalas non hai ciencia, lume forte, volta a volta e listo. Iso sí, hai quen lles bota un chorriño de limón ou un pouco de viño branco, que sempre alegra o prato. Se que xa sabedes, busca a tixola, prende o lume e que vivan as costeletas. Como sempre, contádeo en @voltascoprato, aí, que subimos aí as receitas e fainos falta seguir subindo tamén seguidores e seguidoras porque foi Miss Vaca, Xulio, é verdad. Este venres pasado foi Miss Vaca, que ganou Boneca de Pontevedra, a segunda vez que gaña unha vaca de Pontevedra. De Rodeiro, sí, bueno, provincia de Pontevedra. Cerquiña de... Exactamente. E claro, cerquiña de Sillada, que é o kilómetro cero de Galicia. Cando hai Miss Vaca, subenlles moitos seguidores ao lugar. Claro. Sí. Pois non podemos facer... Mr. Boy. Mr. Boy. Que che pasa, Begoña? Mr. Boy, vas tú. Begoña, que che pasa? Nada, botosme un pouco de aceite. Liáchela. No, non a liei. Sí, liáchela. Foi culpa túa, porque estabas mirando para outro lado. No, liáchela. No, sempre é culpa túa. Begoña liou. Deixa tranquila a Begoña que che vou contar. Mira como non saltan estas patacas. Mira como non saltan. Vamos por aquí. Mira, vamos botando botando dunha nunha para que nos queden soltiñas, ves, se fixen unha tandada, e mentre se nos fai esa tandada, vamos a rebozar. As túas non saltan, que maravilla. Porque están secas, por eso a sequei. Joder, Mira, ven escurridas e pasamos primeiro polo ovo que ten. Que tiña ovo? Tiña leite, tiña limón. reladura de limón. Correcto. Entón, escurrímolo ben e xa vai o pan relao. Que tiña o pan relao? Parmesano. Parmesán e pan relao. É que é unha maravilla. Que máis se lle pode pedir? Pouca cousa, a verdad. Wow. Que bo aspecto. Está preguntando, non era pan relado primeiro ovo despois? Non, porque eso sería un rebozado. E a milanesa vai empanada. O sea, o que lle está contestando a directora do programa. Vale. Está ben, está ben. Está ben así, Gloria. Está ben así. Dille algo. Escurrimos ben, as costeletas, metémolas no ovo e do ovo vai po pan relado. O sea, facemos un fantástico... Pásalo solo unha vez por pan relado. Unha vez sola, sí. Mira, vamos a botar aquí un chisquiño a ver como está o aceite. Está aí anda. Vamos a esperar un pouquiño. Un pelín. E mentras o que facemos é, para que nos queden sueltiñas, movemos un poquinho as patacas. Para que non se peguen entre elas. Eso, para que se vayan pegando e quedan sueltiñas. Según salen da tixola, é importante botello sal, ben quente. Vale. Eu sigo mirando para o queixo azul porque non sei en que momento... Vamos a hacer unha salsiña super doada de nata, queixo azul, e vamos a salpimentar tamén un poquinho. Me vai quedar... Mira, vamos a empezar, se queres, para que vexas como vai ser. Vamos Eso a botar é moi... a nata. Do meu, E vamos a poñer ao lume. Vamos ter xa aí a varilla, porque se nos quece demais, metémoslle un varillazo para que baixe, vale? Para que non se... Que vas? Metemos un varillazo para que baixe. Metémoslle un varillazo. Veña, e agora mira. Vamos alá. A primeira... Costeleta número 1, está o lume un pouco baixo para Xulio Mar. No, pero está ben, ó. Vai quedar ben, xa verás. Vale. Entón, eso, e repetimos a mesma operación. Metémoslle un meneiño. Que rico. Esa temos a segunda. Recordemos que ese rebozado leva parmesano, tamén. Leva o ovo, leva leite, reladura de limón, e o rebozado leva o pan relado. Vai ter ese toquiño cítrico. Mais o parmesano. Eso, súbelle un poquinho aquí ao lume. Moi ben. Vale, pois vou te deixar aquí e vou marchar con Begoña. Moi ben. Oiches, si alías avísame po velo, vale? Vale, sí, home, sí. Conta que te vou chamar. Mira, teño aquí facendo unhas patatas. La vaca. Como? Begoña. Volveme
Begoña das vacacións, ven con ánimo, ven con ganas, tamén ven con ese punto de xenio que tes ti que me encanta a min e ademais vas con 50 euros debaixo do peto. Sempre. Sempre. Vamos a dar 50 euros a xente que está na casa. Veña, a que temperatura atempera Begoña Vázquez as súas costeletas? 80 grados. 80 grados. 80 grados. Sí, 80 grados. 80 grados. 80 grados. A que temperatura, Begoña? Sempre, 80 grados. 80 grados. 8-9 minutos. 664 4834 un 9 chamado a voltas co prato, 50 euriños, vale, que podemos mandar para a casa. Recordade que a cifra máxica da temperatura coa que Begoña atempera as costeletas é 80 grados. exacto. Ni máis, ni menos. Nada. No, está ben, 80 grados está ben. Vale. Vamos a ver se isto funciona. Aí vai. Mira, teño unha salsiña de champiñóns. Vale. Que botache, vexo que botache un allo. Botei un allo. Coa pele e todo. Exactamente. Vale. Vamos a engadir un toquiño de tomillo, así. Sí, sí. E un pouquiño de romeo tamén, que lle queda moi ben. Vale? E despois vamos a engadir un pouco de fariña milla, Vale. refinada así, e vamos a saltear. Podo dicir maicena. Mira, aí está. É que estaba Aí vai. un pouco abaixo. Estaba un pouco abaixo, entonces vou a ver se dou subido. Aí vai. Mira, salteámola un pouquiño. Neste caso, como esta fariña non necesita cociñar, é que isto vai fatal. Non apura ni loca. Mira, aí vai agora, veña. Isto vai fatal. Vamos a dar un poquinho de caldo de tenreira, vale? Para que nos faga unha salsiña así espesiña, vale? Oh, que rico. Así, para acompañar a chuleta sempre queda moi ben. Despois valo triturar todo? No. A min gustame co champiñón este así enteiro. Vale, perdona, E pois aquí disculpa. teño unhas patatas que son como en 3 cocións, vale? O que fago é sempre cocelas 5 minutos. Depois freímolas hasta que floten un pouquiño e por vámolas a saltear. Para que por dentro queden melosiñas, Sí, non? estas, por exemplo, se facemos un asado, ahora que veñen as festas dos povos, Sí. se facemos un asado, estas quedan moi ben. Se as cocemos un pouquiño, as freímos e depois as metemos no asado, quedan Que ricas. riquísimas. A min, o sea, son cocida frita e refogada, non? Un pouco. Cocida frita e refogada. Neste ben. caso, se ya metemos ao forno, sería o forno. Mirade, nunhas patacas, 3 elaboracións, E agora, Canto mira, traballo. temos aí que a manteiga. Begoña, isto está empezando a ferver, Deixo, tú Vale. deixo. Si, deixo. Deixo, Mira. mira. Para, tense que ver eso. Vale. Aí está. Espera, vou Casi botar. alío, cañotas. É que casi alías ti, casi alía Begoña, no, estades os dous moi espabilados. Estamos a verdade golpe que sí. de lunes, non se pode pedir nada. Manteiga clarificada, separou Aí a vamos. parte Ves como láctea. separa? Aí está. Ahora cortamos de aí, bota todo e agora Cerramos. prendemos e botámola na sartén. Ves que non se queima? Vale. Porque se usamos a manteiga estando normal, queimase. Desta maneira non se queima. Ves? Ahora vou engadir un chisquiño aquí nos champiñóns que lle vai quedar moi ben. Que rico. E vamos a botar aquí agora o romeu. Aí, Moito temos que anotar hoxe, un alliño. Non lle vai chegar a libreta a xente da casa, Begoña. Bueno, a min gustame facer así as costeletas. Mira, Vale. que ben quedan. E agora vamos a sellar xa. Ai, temos cartos que repartir, Begoña. Moi ben. Porque nos están chamando desde hoy. Elisa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Hola. Como estás? Moi ben. Tedes que estar derretendo en olla, Sí, fai moito calor, de verdad. No, ten que facer, porque eu cada vez que paso por aí sempre fai bo tempo, dá gusto, Dá gusto, Dá home. gusto, pero é que con esta ola de calor que temos ten que ser eso, esta vaga de calor ten que ser criminal. Bueno, por 50 euriños quero que me digas a que temperatura tempera Begoña as súas costeletas. A 80 grados. Moi ben, aí está, 50 euriños que marchan para a olla, moi ben. E se che teño que preguntar, con cal quedarías ti das dúas receitas? Creo que co de Julio. Saco os 50 euros. Moi ben. Elisa, tes un nome moi bonito, Moi ademais. ben, A verdade, como a túa filla, exactamente. Bueno, pois, Elisa, moitísimos parabéns por eses 50 euros. Xa sabes que esta é a túa casa, podes vir cando queres, estás convidada, vale? Moitas gracias. Adiós, Elisa. Seña Elisa, chao. Adiós. Un bico. Chao, Mira, chao. vamos a dar a voltiña xa. Mira, xa colleu color. O que llevamos a dar unha volta á túa receita porque hai que repasar moita cousa. Por aquí temos unha salsa que leva champiñóns. Champiñón. Un pouquiño de allo, un pouquiño de romeu, Ajá. un pouquiño de manteiga clarificada, a maicena e o... E o caldo de costela. Exactamente. Bueno, de que está moi tenreira. sinxela, Parece que agora que temos moitísima cousa, pero aquí nada, E por aí, E por aquí temos a costeleta que a temperamos aos 80 grados, e mira, xa está collendo o colorciño, Sí, e agora sí. vámola
Acariñámola sempre un pouco. Está cociñando Aí. con manteiga clarificada que clarificou Exacto, previamente. Que claro. gustaríame destacar que isto está lo facendo en tempo real. En tempo real, sí, isto está tal cual. O sea, que isto dáse feito na casa, En Sí. 25 minutos, media hora, está feito. Está feito sin problema ningún. E non hai problema. Bueno, pois vamos deixar aquí a Begoña e Xulio, imos falar coa nosa convidada, imos con Nazaret de Carballo. Vamos para lá, venga, para lá. Fago a música. ¿Dónde está el puerco? Brr, el puerco. Uy, que me mata. Que te escalabra. Ai, Nazaret, como estás? Uy, Muy cómoda, muy afundes aquí o cu, é verdad? Hay que comer menos chuleta. Sí. Como estás? Todo ben? Muy bien, Sí. muy bien. Aquí Fichando, moi ben. A min, claro, as dúas receitas que se están vendo aí, incluso unha empañada, estánse vendo as dúas receitas, son como... Begoña, estás empañando a cámara. O que culpa teño? Mira Que- para aí como estás poñendo a cámara, que non se ve fa? nada na casa, pola túa culpa. Que lle fago? Digo que as dúas son moi distintas. Entón, claro, aí está a cámara, mira para aí. Ai, Dios mío, sale a cámara de Begoña e todo, mira. Begoña. Que che pasa? Como non vai empañar a cámara? Mira, se te diante da cara. Digo eu que son dúas receitas moi distintas. Entón, claro, eu entendo que haberá algunha que polos ingredientes así que che cheste máis. es que a mí os champiñóns gústame moito. Sí, Pero empanado, tamén. Daquela, está complicado. está complicado. Está Veremos difícil. que é o que pasa. Está difícil a cousa, está. Está no paladar dunha muller que é mitad sevillana, mitad carballes. Cuidado. Raro que non me lleve un tupper de café. Non, tens que leválo. Home. Veña, vamos alá, vamos con Xulio Mato. Veña, vamos para lá con Nazaret de Carballo, de Sevilla, de onde ela queira. Veña, vamos con Xulio. Pégate aí, a súa esquerda, aí. Estás ben? Xulius Matos, a teño a ver. salsiña tamén. Contanos. Teño, mira, por un lado, a salsiña de queixo, que mira que ben queda. Deixei na reducir, entón espesa de maravilla. Nata con queixo azul, un poquinho de sal, un poquinho de Que pena. tal te levas co queixo azul? No, va, no te preocupes porque vamos a poñer aparte. Vamos a poñer aparte porque nos cociñamos para todos os gustos. Sí, Nazaret. sí. Hai que probarla. Sí, Claro. hai que probarla. Mira, o que sí que che gusta é bastante pasada a carne, verdad? Dixeche. Yo ¿No? Pois aí vai. Entón vamos a poñer máis Sí, pasada. E aquí poñemos tres que están un poquinho menos. Por certo, Xulio, como se chama a túa receita? Costeleta milanesa. Moi ben, pois pregunta de Moi concurso. rica. Xente que está na casa, 50 euros. Como se chama a receita de Xulio Mato? Costeleta milanesa. Costeleta milanesa. 664-4834-9, chamade 50 Voy a poner. euriños en xogo, vale? Chamade, por favor, costeleta a milanesa. con patacas, sí, mira, vamos a poñer aquí un nada. Un nada. A esta Será poñémoslle jarrao, será un pouco, jarrao. porque dixo que Como non lle sabes que gustaba. non lle gusta, de verdad, Que home. Anda con vista. Anda con vista, anda Claro. con vista. E aquí- Señoras e señores, vou pedir un fortísimo aplauso para don Xulio Mato, artista Moitas crack dos gracias. fogóns, porque o merece, porque é moi bo. E Moitas aí está Xulio Mato. Aí, aplaudimos, por favor. Veña. E vamos ver agora o de Begoña. Veña. Tira palo, tira palo, alá. tira palo. Vamos para allá. A ver, Begoña. Vamos a rematalo, venga. Como te levas cos champiñóns? Gústame un poquito, sí. Queda un minuto, Maravilla, sí, a cousa No, é Begoña, que... non é por min, é por os compañeros da Hora Teño Galega. que limpar a cociña. Os compañeros da Hora Galega teñen un programa que facer. Xa o sabemos todos. Unha actualidade que contar. Bueno, fíxense tamén un pouquiño, vale? Bueno, pois nada, Para que se enche gustaba. Sinto, vale, compañeros. Espiño, Grazie Rocío, mille. equipo. Estamos con vos. Aí vai, Veña. aí vai. É que me están metendo prisa e xa corto Home, máis cousas. normal, porque queda un minuto, Pero que Begoña. culpa teño? Porque queda un minuto. Voy a estar. Sí, vai Madre primero mía. o padal. Vamos a dar tamén un aplauso a Begoña. Veña, un aplauso a Begoña. Vamos para ali, por favor, Nazaret. Nazaret, podes ir probando xa a de Xulio Mato. Vamos allá. Aí Dios mío, está. que presión. Aí está. Veña, repartimos cartiños. Divina de Santiago, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Mira, Divina, antes de nada, agora sí que temos connosco a Mari Carmen, que está de aniversario. Mari Carmen! Oe! Moitos parabéns, a máis mellor, a máis mellor. Parabéns. Moi ben, Mari Carmen. Divina, por 50 euriños, como se chama a receita que fai don Xulio Mato? Costeleta a milanesa. Moi ben, un aplauso, 50 euriños, aí está. Bueno, Gracias. Divina, mandamos un bico moi grande, moitas grazas por chamar, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? A outra. Veña. Chao. Chao, hasta loguiño. E aquí temos a Nazaret de Carballo,
sevillana nacionalizada carballesa, Buah. que está probando a de Xulio Mato. No, de Begoña agora, que decía que era un pouco que lle tiraba, pero imos ver que é o que pasa. Agora que probou. Nazaret, despois de probar as dúas receitas, a seguir reprobando, porque sei que te están gustando, quen gaña o a voltas co prato queima? Sí, verdad, tes agua aí, Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Begoña Vázquez! Bueno, señores, nós marchamos. Agora queden coa actualidade, que lle estamos dando paso tarde, queden coa actualidade coa Hora Galega o venres, Nazaret nos recantos do lugar. Chao! Si tú eres un chuletú, ¿qué tú quieres que te diga? No ofrenda ni 10 me quiere que Dios te bendiga. A todas tus amigas le vive tirando el ojo. Pues chuletú, albóndiga con ojo. Si no la quiere, no se comprometa. Nah, la iglesia de Cristo se...